Pois sería vos a pasar aquí as persoas que van falar a continuación: don José Manuel Pequeño Castro, alcalde de Umbría; don Cándido Pozos, autor da escultura que se vai presentar agora; Vieito Romero, que nos fixo a banda sonora do Wagner; e David García Rey, director de Galo Publicidade. Vai presentar este parte do encontro Pepe Formoso de todos coñecidos. Gracias. Bos días, benvidos. Son Pepe Formoso, periodista, e a verdade é que non podo estar máis contento porque creo que, non somos todos conscientes, pero creo que estamos vivindo un momento histórico. Para mí particularmente resulta un verdadeiro placer camiñar entre monstruos, e a verdade é que todos e cada un deles o son nas súas diferentes áreas, non? E, hai quen di que tamén son un monstro, pero por outras características diferentes. Pero, que sí, que para mí é un luxo estar con todos e cada un deles. Que apresentou un pouco Antón as persoas, e eu vou falar un pouco de cada un deles. Obviamente non nos vamos a estender no seu currículo, porque todos e cada un deles teñen un currículo tan extenso que xa nos daría só para falar de currículum, se non é do que vamos a falar hoxe. Hoxe vamos a falar de un fito histórico, que é poñer en valor e sacar do esquecemento o Wagner e intentar poñelo no sitio que lle corresponde da historia. E, por certo, Antón, non creo que os franceses fixeran a exposición da Vespa de Francia mellor que ti, Cóstame traballo creo. Ademais, entre que iba un francés e iba a costar máis traballo entendelos, fixéstelo fantástico. Pois, dito isto, vamos a presentar xa os protagonistas, que terá o peche co audiovisual, pero entre tantos, prestad atención porque vai haber novidades e vai haber exclusivas aquí nesta mesa, do cal, creo que van a sorprender. Primeiro vamos a fazer a palabra ao alcalde, José Manuel Pequeño, un visionario do camiño. Eu creo que aquí non é adular en facer nada desto, porque se estamos aquí non é casualidade. Para mostrar como está o Concello de Umbría respecto ao Camiño de Santiago, a recuperación que se fixo de Beiroa, e convertendo a na primeira aldea albergue que eu coñezo, non as coñezo todas, hai breve preguntar, non sei máis, pero creo que cando digo visionario é porque saben que somos nós precisamente na recuperación desto, cando xente como Antonio de la Riera e Antón Pombo lideraban a Asociación Galega de Amigos do Camiño, e xa anduveron rompendo a cabeza para que se recuperara esta programación, que non quería desaproveitar tamén para decir que non é froito da casualidade. Os peregrinos non empezaron a vir aquí porque quixeron. Houve unha orientación non só ás estrelas, non só o Camiño das Estrelas, sino tamén o traballo de moita xente traballando casi sempre dentro do anonimato, e que fixeron un traballo tremendo para que a día de hoxe estemos xa nesta segunda, terceira ou cuarta derivada, que xa é poñer en valor mitos e lendas da nosa terra. E xa imos a cederle a palabra desta mesa a José Manuel Pequeño, alcalde de Umbría. Bo día a todos, gracias por vir a presentación deste proxecto que lanzamos desde o Concello de Umbría, pero, como dicía onte, non é o territorio Wagner, non é un lío. O territorio Wagner é desde Santiago hasta Fisterra, con todos os concellos que incluyen o seu paso. E o que pretendemos é, igual que o peregrino, porque nos podemos fazer a pregunta por que o peregrino que chega a Santiago chega hasta Fisterra. Todo o mundo nos tenemos que preguntar. Eu supoño que
por esas leyendas, esos mitos, non? Fan o recorrido da senda do Jano, fan o recorrido do camiño das estrelas, é o camiño da serpente da luz, e vamos ao mundo. Eu creo que todo eso é unha leyenda, é un mito, e basicamente tamén hai outro mito que eu creo que se pode poñer en valor, que é o que diciu o obispo este armenio, que había un bicho ou algo que puñía medo, ¿no? E que había que pelear e que 20 persoas non eran capaces de e a imagen de que sí se pode valer, e pode valer para o camiño sacodeo, é o que acaba de decir Antón, a proyección que fixo de plano. Que quere decir con todo? Que é este proxecto? Este proxecto non é un proxecto local, non é a intención de que Pequeno quere facer unha escultura. Remote se comentou aquí que era o ron, ¿no? Na Diputación, que Pequeno quere facer unha escultura e está facendo, non é unha escultura, é realmente fixar o camiño de Santiago a fixarlo, promocionarlo, darlle máis valor, recuperar o patrimonio material que ten o camiño. E iso eu creo que o están utilizando os demais, o que tamén o debemos utilizar. E a partir de eso, tamén é unha promoción turística e tamén potenciar o turismo na comarca. Onte facía un pouco de referencia no sentido de que se está construindo un parador que non é que dar atractivo, verdad, a comarca, para que a xente que venga ao parador ou o peregrino que venga a Fisterra ou poda continuar 2 ou 3 días ou que non, ou que poda voltar e a xente que venga ao parador que non viña solamente para ir a desplazarse a Fisterra ou a Coruña ou a Santiago que tamén poda, ou a Eza, para ver a cascada, senón que tamén realmente poda quedar 2 ou 3 días e que teña algún donde que poda facer que o tempo pode ser relevadero e ao mesmo tempo aprender das nosas leyendas e mitos que podemos ser tamén no Monte Pindo a través de Peñafiel, os celtas e todo. E eu creo que aí é onde ven a nosa labor. É un proxecto cultural, un proxecto turístico, un proxecto do Xacobeo, é un proxecto en donde queremos, de verdad, que participe todo o mundo. A mí dame pena que sempre teña que ser casi de Umbría que ten que coller a iniciativa en estas cousas. E claro, pasou igual que a Volta Ciclista de España. Cando fui da Volta Ciclista de España, aquí Umbría ten moito diñeiro e pode ser a Volta Ciclista de España. Hoxe en día todo o mundo está interesando por unha Volta Ciclista de España, por unha etapa da Volta Ciclista de España. E cando se falaba do deporte, en Umbría pasaba igual, é dicir, que Umbría ten moito diñeiro para poder dar de deportes aos rapaces e hoxe en día todo o mundo está vendo deportes, as actividades deportivas como un atractivo turístico máis que pode ir a xente a comarca. Estamos vendo os campeonatos de España que se está facendo no verano e nós co gran fondo Ézaro, o cicloturista que estamos promocionando a nivel internacional. Básicamente a Volta Ciclista de España que nos dou un antes e un despois nos guste, que guste ou non nos guste a algúns na comarca e que nos visualizou en 170 e pico de países a través do medio de comunicación como foi a televisión e a radio. Entón, esa é a nosa intencionalidade, que o Wagner sea un proxecto cultural, un proxecto turístico, un proxecto de sacodeo, un proxecto en donde todos teñen cabida, en donde somos todos de comarca, en donde temos que ir todos da man e que sería interesante que nos sumemos máis recto, así é posible. E bueno, non é solamente esa, ¿verdad? É algo máis. Así que, moitísimas gracias e de verdad que se conte con Umbría para todo o que se queira facer e que se queira revalorizar o que é o camino. Continuamente comentaba de que Umbría sempre estuvemos comprometidos co camino. O primeiro albergue que se fai no Camiño e que se ten en conta foi o albergue do hospital 1209 donado por o cura do Logoso
que era unha parroquia, o cura Esteban. Estamos falando do siglo XII, siglo XIII. O primeiro albergue, o primeiro hospital de peregrinos. Eu creo que son hospitales de peregrinos. Ese primeiro hospital é posterior. Desde aquela había peregrinos. Hoxe en día sigue habendo peregrinos. Pero para que haya camiño, ten que haber peregrinos. No momento que desaparecemos os peregrinos, acabou o camiño de Santiago. Por eso, outro aviso. Deixámonos de liortas e de tonterías, ca traza do camiño e con todo isto. Hai que fixar o camiño clarísimamente. E unha vez por todas, a Xunta de Galicia ten que marcar e aprobar a traza do camiño. E, por outro lado, facer que todos os... É unha outra chamada, que todos a xente que vive do camiño, aquela xente que ten albergues, a iniciativa privada, a iniciativa pública, o dixen antes, a iniciativa privada tamén o que se hai que pedir colaboración e que o valor máis importante que ten o camiño é o peregrino. Nada máis. Gracias e pase a palabra. Sentado nesta mesa redonda está Antón Pombo, que non só é o coordinador deste proxecto Terras do Wagner, sino que é doutor en Historia, por lo tanto, máis que rigurosa todas os seus puntos de vista e as súas actuacións. Acompáñanos tamén Cándido Pazos, que, bueno, insisto, os currículos non podemos darlos, sino xa só teríamos que falar deles. Cándido Pazos é o responsable, vai ser o responsable da estatua, escultor, da estatua do Wagner, que da cara aquí temos unha maqueta, o tamaño real despois dirámoslo el. Tamén nos acompaña na mesa Dieter Romero, saben que é músico e fundador do grupo Luar da Lubre e responsable da música que acompaña o audiovisual que imos a presentar hoxe. E por último temos a David García, que é o responsable de Galo Publicidade, a empresa que moldeou absolutamente todos estes conceptos para que vexamos o audiovisual que vamos a ver aquí. Eu penso que estamos falando de moitos quilates, traballos feitos por verdadeiros profesionais e cando xuntas profesionais que vai a sair un traballo profesional. Nada máis. Cedemos a palabra agora, por tanto, a don Antón Pombo, que é o coordinador deste proxecto. Bueno, pois moitas gracias. Sinto que me teñades que escoitar outra vez, porque xa falei antes en lugar dos franceses. Preparei unha pequena intervención que casi vou ler, porque acabo de escribir hai un par de horas, porque tive que cambiar moitas cousas do que pensaba dicir nun principio en función dos que se escoitou onte aquí, para non repetir moitas das cousas que aportaron poñentes onte. Titulei esta breve intervención O Wagner das brétemas do século XV, os focos do século XXI. Claro, as brétemas sempre agochan as personaxes, sexan monstruos ou sexan persoas humanas, pero os focos son perigosos, porque os focos poñen a luz directamente sobre o rostro, por eso o noso monstro agora vai a estar sometido a modernidade, a actualidade, ou seja, a luz dos focos, das preguntas, de todos os xornalistas que van a querer preguntar, dos peregrinos que pasen, de todo o mundo. Unha pequena introducción histórica, un pequeno linear. Digo que compre interpretar a viaxe de mártir sen os presuizos do presente. Isto é moi importante para calquera historiador. Non podemos facer unha lectura, evidentemente, do século XV, da Baixa Idade Media, do final do medievo, empregando os esquemas mentais do presente. Isto é unha receita que todos intentamos aplicar, pero subjetivamente sempre, ao final, acabamos sen remedio metendo algo do presente ou facer unha lectura do século XV. O noso monstro, como tantos outros, insídese no eido da literatura odepórica ou de viaxes, transmitida a través dun informador ou dunha crenza ou conto, pero tamén forma parte dun mundo medieval en que a realidade e a fábula se mesturan. Un mundo moi propicio para as visións, para unha descripción enxoupada de maxia, de milagres, formando parte desa construción que podemos denominar xeografía do maravilloso. Gústame moito esta expresión.
porque non estamos falando de feitos reais como a vez de Llevodán no século XVIII, estamos falando de outra cousa, como xa se dixo onte. Toda caste de criaturas monstruosas están connosco dende o inicio, dende a creación. Isto é o que se creía no mundo medieval. E figuraban en todas as representacións do universo, as Imago Mundi, as cartografías, incluso hasta a Idade Moderna, e sobre todo na confín dos territorios habitados, nos lugares máis afastados, e asexándonos nos océanos periféricos, sempre cunha ambigüedade notoria na súa iconografía. Un monstro da fin do mundo nas portas do alén, como dixeron algúns dos poñentes onte, nun espazo de tránsito cara ao descoñecido, atopase emplazado nun lugar moi propicio. Como se fora un cancerbeiro nas portas do Hades, como se fora a esfinxe guardiá da necrópole de Giza, que somete os que pasan por ali a unha proba. Neste caso, cun carácter tamén negativo, maléfico, diabólico, bastante definido. Un texto clásico de Claude Kapler, que se titula Monstruos, demonios y maravillas a finais da Idade Media, publicado en 1980 en París, afirmaba que as viaxes estimulan a imaginación, as viaxes medievais, e existe unha grande afinidade entre o que é a viaxe, os contos e os mitos. Todas as viaxes medievais, prácticamente todas, están enchoupadas, están cheas desta combinación de elementos reais, elementos lendarios, monstros, situacións que hoxe en día son inexplicables ou resultan enigmáticas. A viaxe supón unha procura en 3 dimensións. Creo que nesto non cambiou demasiado a experiencia dun peregrino de longo percorrido, porque podía ser unha experiencia dun peregrino medieval. Porque unha primeira dimensión da viaxe é a viaxe interior, a transformación personal, a aprendizaxe, a viaxe da propia identidade. A segunda sería o coñecemento do territorio, do mundo, que naquele tempo o mundo era unha aventura, achegarse a lugares como Fisterra, por exemplo, a fin do mundo, ou atravesar certas montañas ou certos bosques. Por outra parte, a terceira dimensión da viaxe sería a procura, en este caso, como nome religioso, a procura dunha verdade superior, dunha chega á divinidade, a experiencias espirituais ou místicas. En todas estas dimensións o Wagner pode ser interpretado de diversas maneiras, e de feito penso que as interpretacións que se fixeron onte se fixeron nas 3 dimensións, dende o máis próximo á Terra, o máis material, ata interpretacións que nos levan a trascendencia, a mitos, a probas, a simbolismos, etc. Por outra parte, o monstro está sempre asociado a un valor simbólico, como xa se dixo onte, e pola súa natureza os monstros tenden a fuxir, pero non fuxir no espazo, ou seja, correr, escaparse, sino fuxir a calquera análise racional, a calquera lógica. O monstro está fora da lógica, non se pode interpretar con unha lógica racional. Entón, penso que hai 2 temas, o encadre espacial e o encadre temporal, que son moi importantes para entender a dimensión do Wagner. Dicíamos antes onde aparece o Wagner. Bueno, pues aparece en un territorio que naquela época era posiblemente un ermo, un final no ámbito dos camiños de peregrinación, as montañas, con todas as connotacións simbólicas que teñen as montañas, o océano, coas súas tamén, a fin do mundo, atravesar as portas cara a ese fin da terra, cunha proba final de tránsito, habitual cando se avanza cara a unha nova realidade, cara a un novo estadio de aprendizaxe ou de iniciación. Velaí, por exemplo, ese topónimo da esperanza desa aldeiña que hai pouco despois de Marco do Couto, chegando ao monte antes de chegar ao Monte da Armada, Vilar do Paraíso, que algúns estudiosos dixeron, bueno, que está feito un territorio propicio xa para unha experiencia trascendente, non? O monstro, logo o paraíso, logo aparece o mar, o océano, o tránsito cara ao alén. É un escenario privilexiado, non? Que, por certo, alguén quería, creo que facer un campo de golf no medio, neses ermos. Sería terrible para o territorio, para o simbolismo do camiño, que metéramos unha urbanización, un campo de golf no medio, non?
Paulo Cauchy, que é unha das persoas que máis teñen investigado a literatura de viaxes de peregrinos ao longo da historia, definiu aceitadamente nunha expresión en latín este confín do mundo. El dixo finis terrae initium coeli, initium celi, latín máis eclesiástico posterior. Penso que esta idea, non? Estamos a fin da terra, pero non da terra simplemente material pola que se camiña, senón o fin dun espazo do cal imos pasar a outro. A fin do camiño non é a fin, é o inicio, isto din os peregrinos hoxe en día, ainda siguen repetindo, e os poetas de Fisterra teñen feito poemas moi bonitos ao respecto, incluso Cela falou desto. Entón, final dunha experiencia e inicio dunha nova vida, experiencia, coñecemento, etc. A dimensión temporal é básica tamén. Non se falou demasiado onte desto, pero para min é unha das pezas claves da lectura actual do Wagner, que está no eixo, no momento de cambio de dúas épocas, unha transición da Idade Media á Idade Moderna. Cambios sustanciais na historia da humanidade neste momento en Occidente, non en todo o universo, o mundo, pero sí en Occidente. O primeiro aviso do cambio de ciclo, imos dicir, sería a catástrofe, a grande catástrofe, sobre todo simbólica, porque estaba o caer, era algo que se sabía que pasaría antes ou despois, a caída de Constantinopla. A caída de Constantinopla o 29 de maio de 1453, en mans dos turcos otomanos, supuso unha grandísima crise de identidade en Europa, non? Porén, non foi un feito totalmente negativo, porque grazas a esta tragedia da caída de Constantinopla, dúas potencias marítimas, como Portugal e España, invisten na procura de novas rutas para comerciar coas Indias. E aí aparece o descubrimento de América por parte de Colón e a grande aventura portuguesa da circunnavegación por África. E despois, no relato de Mártir, cando pasou por Constantinopla, non di nada de que tivera ningún problema para pasar por ali, sendo un bispo cristiano como era en Constantinopla. Xusto despois, os turcos na primeira época eran moi pragmáticos, non eran fanáticos aínda, os serían máis tarde, pero nesa época respetaban outras religións, había un patriarca armenio en Constantinopla, e Mártir pasou por ali, pola Constantinopla xa tomada polos turcos, e seguiu a súa viaxe e se embarcou. O segundo feito subliñable deste período é cando a reina Isabel, católica finiquita reconquista, o 2 de xaneiro de 1492, coa toma de Granada. Ben, se perde Constantinopla, pero por aquí se ganou. Mártir pasou por Granada e fala da cidade e di que está recién reconquistada para os cristianos. Está vivindo unha época maravillosa da historia da humanidade de Mártir e a está relatando. E o terceiro episodio que afectará anos despois directamente o concepto de peregrinación cara a fin do mundo, porque o mundo xa é plano, é esférico, aparece América, pois é precisamente o descubrimento de América por parte de Colón. O 1 de marzo de 1493 chegou por primeira vez a noticia de que se descubriron unhas illas, non se sabía que era o continente ainda americano, se pensaban que eran illas das Indias occidentais, e chegou esta noticia a Bayona. 1 de marzo de 1493, arribada da Carabela Pinta a Bayona, e Mártir estaba nese intre por aquí, camiñando, que pasou casi 3 meses en Compostela, e logo veu aquí e seguiu camiñando moi despacio. Está vivindo todos estes feitos de transformación histórica. A viaxe de Mártir transcurriu por un mundo aínda medieval, en Galicia, un mundo moi gótico, no sentido gótico, o estilo gótico, non do que se entende hoxe en día, e remataron, excepto as banderías e as guerras baixo medievais, este territorio dos Moscoso de Altamira, os condes autotitulados condes de Altamira, que os Moscoso, por certo, teñen no seu escudo unha cabeza de lobo cortada, como emblema da linaxe. Os reis católicos puxeran un pouco de orde, pero o territorio que percorre está cheo de imaxes antigas, incluso anacrónicas. Aí están todas estas construccións que se fan nesta época, a partir do século XIV, no XV sobre todo, que o profesor Camaño Martínez denominou no seu día, nos anos 60, gótico mariñeiro.
Bueno, para unha persoa que percorreu media Europa, que pasou por Venecia, por Roma, Italia está en pleno renacemento, estamos no 480 en Italia, e aquí ve estas construccións tan antigas, tan vetustas, estas iglesias do gótico mariñeiro que son unha involución estilística cara ao románico, outra vez, San Martín de Noia, todas as iglesias que hai na costa, a iglesia de Corcubión, a que había en Cee, Fisterra, a iglesia gótica. Teñamos simplemente en conta unhas datas. Eu non me lembro das datas de memoria como Paco Simulas teño que ler. Por exemplo, a cúpula de Brunelleschi do Duomo de Firenze, Santa María del Fiore, se rematou en 1436. Aquí se estaba construindo en gótico rústico e ali se está construída nada menos que a cúpula da Catedral de Florencia. Unha das obras emblemáticas do Renacemento que a Lamentación sobre o Cristo morto de Andrea Mantegna foi pintada en 1474 con esa perspectiva e logo un cadro famosísimo de Botticelli, a Nascita di Venere, o Nacemento de Venus, é de 1485, pouco antes de que Mártir está por aquí, onde, por certo, a vieira recupera o seu sentido clásico, un simbolismo clásico que non ten nada que ver co medieval, coa vieira da peregrinación. O Renacemento volve aos mitos da antigüidade. O itinerario, como dixo o alcalde, está xa organizado para a acollida, está a cita do Hospital de Logoso, a finais do século XII, fundado por Estéfanos, un crego de Logoso, aparece citado no Tumbo C, a Catedral de Santiago, a Boazón, poucos anos despois, pero a finais do século XV, cando pasa Mártir, xa había varios hospitais de peregrinos, xa estaba ben artellada a acollida. Están documentados xa nesa época o Hospital de Fisterra, que é o primeiro en ser fundado na Baixa Idade Media, despois do de Logoso, evidentemente, o do hospital. Está xa documentado e funcionando o de Corcubión, o Hospital de Peregrinos de Corcubión, e tamén o de Cee. Xa había 3 hospitais de peregrinos ben documentados nesa época. E recén estreado, ainda que non fala dele, como xa comentamos tamén onte, a imaxe do Santo Cristo de Fisterra, unha imaxe cultural que responde moi ben ás características do culto de finais da Idade Media, ese Cristo moito máis humano, máis tráxico, etc. E quero citar tamén, para rematar esta introducción histórica, de logo xa falo do Proxecto Wagner moi rapidamente, que neste momento non é o único que fala da súa experiencia de peregrino entre Santiago e Fisterra. A Muxía nesta época aínda non chegan os peregrinos, empezamos a ter relatos máis hai algún do século XV, pero sobre todo a partir do século XVI. Temos moitos relatos no século XV de peregrinos, sobre todo centroeuropeos. O máis antigo que está documentado é un húngaro, como ser Jorge Grisafán, de mediados do século XIV, que non só veu como peregrino, sino que se quedou aquí como ermitán no monte do Faro, emulando un pouco o San Guillerme misterioso que estaba ali enterrado, que había un culto popular e dos peregrinos ao redor dele. No século XV temos os relatos do francés Nopar, señor de Comón, 1417, que pasou con un séquito. Temos os relatos dos hermanos Sebastián Ilsum, en 1446, de Jorge de Ingen, 1457, Sebald Rieter, 1462, Leo de Rosmitale de Blagna, outra comitiva, en 1466, o anónimo florentino, en 1477, e xa máis perto da chegada de Mártir a esta zona, a do dominico Félix Faber, de Ulm, en 1480, que ademais é un relato moi bonito, porque é o único que cita expresamente que chegou ás praias de Fisterra, e ali colleu na area unha cucha de vieira para cosela na súa vestimenta, o cal e aforrou de comprarla en Santiago, que acolleu el directamente onde se tiñan que coller, que era na beira do mar, obviamente. E Nicolás Popielovo, un polaco xermanizado, en 1484. E a posteriori, en 1498, Arnold von Harf. Mártir de todos estes peregrinos, tanto da Idade Media como da Idade Moderna, é o peregrino máis afastado que veu dun país máis lonxano e que deixou testemunho escrito ata Fisterra. Non temos ningún relato de tan lonxe como Mártir. O territorio Wagner, unha pequena historia deste proxecto. A Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, en colaboración coa Asociación Neria,
cando estivemos traballando xuntos a Reo de Zanos para promocionar este itinerario que sinalizamos, estudamos, documentamos e conseguimos que a Xunta recoñecera oficialmente na primeira fornada, no ano 95, que nos recoñeceron os itinerarios históricos máis importantes de Galicia. Tamén se fixo un congreso internacional en CE, na comarca, no ano 99, concienciamos as administracións, a sociedade, etc. Pois daquela, comentouse onte tamén, se fixo unha primeira tentativa de promocionar o Wagner e de dar a coñecer o Wagner, e se fixo un concurso entre os colexios da comarca, onde participaron moitos nenos, e como dicía, creo que Martiño ou alguén onte, pois o logo foi casi o monotema do que podería ser o Wagner, non? No verán de 2013, cando se estaba a crear o Centro de Interpretación de Hospital, de Logoso, Centro de Interpretación de Información ao Peregrino, se lle presentou o Concello de Negreira, de Dumbría, perdón, con motivo de que nesta exposición había un panel dedicado ao Wagner, que este tema tiña moita forza e que se podía facer algo máis. E incluso nese intre, aí agora 6 anos, se chegaron a presentar algúns bocetos, algunhas maquetas, algunhas ideas, pero bueno, non foi adiante por os motivos que foran, pero seguiu aí o semente un pouco debaixo da terra que algún día sabíamos, estábamos seguros de que habería de sermolar e de dar algún froito. Tiñamos claro que o proxecto tiña que pivotar ao redor dun ícono, dunha estatua emblemática que se convertera nunha peza máis deste itinerario, en parte da súa historia recente, unha manifestación dun relato histórico recuperado, sempre partindo da historia, pero a un tempo que fora en si mesma tamén motivo de interese, xa que logo protagonista dun espazo, dun territorio o que contribuía a dinamizar. Como dicía onte Manolo Vilar, todo o que se fai nun territorio acaba formando parte del e se acaba convertendo nunha peza que ás veces irradia cara a todo ese territorio ou fora del, pois, luz ou información. A lenda, as nosas tradicións, a historia, na base sempre, por máis que neste caso falemos dunha cita ata certo punto pouco coñecida, tratada solamente ata agora por especialistas da literatura de viaxes, o folclore, os estudos filolóxicos, aquí podería chegar a ser algo máis, devolverlle aos peregrinos un ser real ou mítico que contribuíra a referenciar o itinerario, a dotalo dun simbolismo non alleo a esta prolongación. E así é como surdiu o territorio Wagner, artellado en varias accións que vou citar brevemente. En primeira parte, en primeiro lugar, este encontro, a base de todo, a peza angular na que hai que construir o proxecto. A información, a documentación, darlle voltas ás hipóteses e avaliar cal podería ser a idea deste Wagner. En segundo lugar, unha proxección divulgativa, unha creación dunha marca de Wagner, do territorio, edición de folletos, unha divulgación máis convencional, a elaboración dun audiovisual, que imos ver agora. Falamos tamén da creación dun premio anual chamado Wagner, que en vez de ser negativo vai ser positivo, ou a idea é que se ser positivo, para premiar as boas prácticas no itinerario de Fisterra Muxía, no Santiago de Fisterra Muxía. Despois, iniciativas que contribúen á dinamización do territorio, como trazar unha serie de roteiros dentro da marca Terra do Wagner, que nun principio serían roteiros culturais e de sendeirismo polo interior do Concello de Dumbría, baixo esta marca, pero que se podían acabar expandindo a outros territorios que encaixen ben no que pode ser a idea dun territorio Wagner, de interior, de montaña, entre Santiago e Fisterra. Procurando sinerxias e colaboración con proxectos similares, e de aí surdiu a posibilidade de facer un irmanamento entre o Concello de Dumbría e o Concello de Só, do que falei antes, que é o epicentro da promoción da Besta de Jordán. No cumio, a vontade de consagrar todo este programa a través dunha plasmación artística monumental a estatua da que falará o autor. Por último, creo que están claros os obxectivos que pasan por recuperar unha tradición local que pode chegar a ser tradición universal dun itinerario de peregrinación, reforzando con el o propio itinerario cara a Fisterra Muxía dende o lugar en que se dividen os dous ramais. Aquí estamos en Dumbría, na
bifurcación cara a Fisterra e Muxía, e aportar un novo recurso turístico ao Camiño de Santiago, a Fisterra e Muxía e a comarca, promovendo o coñecemento das terras interiores do Concello de Umbría, nun primeiro intre, desta retagarda da Costa da Morte toda despois. Co ancello de que o turismo cultural non se circunscriba única e exclusivamente ao Camiño de Santiago, esta febre amarela de que parece que non se pode facer nada, que non se xa Camiño de Santiago, e do mesmo xeito que se ten feito unha ruta dos faros, do mesmo xeito que se ten feito unha vía mariana, pois deste mesmo feito hai que pensar que non todo é Camiño de Santiago, do turismo cultural interior de Galicia, e que o territorio Wagner quere ser unha peza desta promoción tamén do turismo interior nesta comarca. Moitas gracias. Amigo e tamén gran escultor que non vamos a falar da súa carreira, vamos a falar hoxe do seu Wagner. Cándido. Bos días, señor alcalde, señores e señores. Iba a falar de mártiros, pero o doutor dixo todo o que quería decir, pero ampliado, porque aí eu non me podo medir co seu saber. Mártir ou mártiros foi un peregrino dos que eu, das pezas que eu elegín para a porta de Europa que me encargaron fai casi 20 anos. Entre os persoaxes que estaban, pois estaba Mártir precisamente como un dos peregrinos que viñeron de máis lonxe a Compostela. Hai personaxes que tamén escollín que non veo a Compostela, como é Dante Alighieri, pero Dante fíxonos unha publicidade ao camiño inmensa. Falou no seu libro da Divina Comedia de visitar Compostela, Santiago de Compostela, como un viaxe que se debe facer na vida. Hai outros personaxes como son Juan Pablo II, a Raíña de Portugal, en fin, hasta 20 personaxes. Mártir só tiña eu feito a maqueta, empecé xa a facer as ceras e de repente chamaronme da Xunta e dixeron: hai que quitar a Mártir e vamos a buscar outro personaje, porque Mártir non é moi conocido. Certamente eu non sabía de moita xente que supera de Mártir a súa peregrinación. Definitivamente tuve que parar esa peza e mandaronme facer outra. Oise digo así, que a miña voz non creo que sea mellorable. En definitiva, tuve que facer outra escultura, que non vou a dar o nombre porque me desagradou tremendamente o cambio. Que claro. Bueno, con perdón, foi José María Escrivá de Balaguer. Non sei, porque tenéis que é bastante guapo. Total. Colocamos a porta de Europa, que eu entendín que era a porta da calle máis larga de Europa. E tamén do escaparate máis largo de Europa. A ese escaparate hai que darlle luz. E aquí estamos
precisamente ca intención que todos os peregrinos que acolla o Camiño de Santiago nesa porta de Europa e hoxe xa do mundo aposte dese camiñar de todos os camiños de Europa terminen en o territorio de Wagner. Digo isto porque a xente cando chega a Compostela pensa que non terminou o camiño. O camiño termínase indo a Fisterra, en Muxía. E agora temos a ocasión de ofrecerlle algo completamente novo, pero que sabemos que lles vai encantar. Fai 2 días tuve o honor de recibir unha delegación da Polinesia e de Hawái nos tal dos Reis Católicos, o director don Julio Castro, que me acompañou nesa recepción, e fixéronos unha serie de liturgias, unha liturgia ao camiño e unha liturgia á vida na fonte central dun dos patios dos tantos Reis Católicos. Como vergonza, dá como arrepío, non? Todo o que fixo e non valorar a figura de Roma Santa, que están correndo nos tempos tamén no tema da valorización deste persoaxe, a ter este contraste de sacar en valor pues, unha figura como o Wagner a través desta historia que nos conta Mártir nese pequeno texto. En este caso, pues, falaronme de facer a música. Pepe Formoso foi un pouco a Celestina deste conto e puxamos a facer unha música sobre unha historia que está aí, moi pequeniña, pero ao mesmo tempo completada pues, con outra historia que me chegou a mí a través de Antón Pombo, que contaba a historia deste peregrino mártir, o seu encontro final co Wagner, que é a figura pues, que estamos a tratar. Facer a música deste asunto, pois, claro, sin ver as imaxes é complicado, é delicado porque nós non tiñamos as imaxes, non sabíamos exactamente o que íbamos a musicar, pero tendo un texto tan interesante como o que limos de Antón e a historia que coñecíamos, que está aí escrita a través do que deixou Mártiros, pois puxémonos a traballar. Eu expliquei aos meus compañeros de que trataba toda esta historia para que eles tamén entenderan a hora de meter cada un dos instrumentos o que había que facer e como había que tratar cada unha das partes. Todo este asunto tratamos en 3 partes distintas porque entendemos que a historia está estruturada desta maneira. Esa primeira parte dende Armenia, dende o mosteiro onde estaba este peregrino da súa Armenia natal, música pois inspirada tamén na música tradicional de Armenia, con instrumentos que poden, non son armenios exactamente, pero que poden simular a música que se facía ali. Unha segunda parte máis plácida, digamos que sería o camiño que fixo Mártiros dende Armenia até Santiago, até recibir a benzón do apóstolo, do santo, e finalmente pois, esa parte final, que digamos a parte máis potente, a parte máis brava do asunto, donde este home, pois, no camiño que fai dende Santiago a Fisterras, atopa pois, con todo ese tipo de bestas malignas que decía ele, e finalmente pois, coa figura do Wagner, que ben fose o medo que ele tiña, como comentaba Aurora antes, que o medo fai nos ver moitas veces cousas que non están aí, en calquera caso, fose o medo, fose o dragón, fose finalmente o lobo, algo vivo. E eu quixemos reflexar tamén a través da música. Despois escoitaremos esta melodía, que nun total dura uns 7 minutos, que estará incluída no noso vindeiro traballo, que estamos comezando agora, e precisamente ten moita importancia esta canción porque é a que abre as pistas do novo disco noso. É o novo traballo discográfico noso, vai ser un traballo discográfico inspirado e baseado no Camiño de Santiago. E vou vos dar un pouco a novidade, o permiso dos meus compañeros que están por aí tamén, do que vai a ser prácticamente o título deste traballo, que se chamará Vieiras e Vieiros,
historias de peregrinos. Isto é un disco que nós pensamos sobre a valorización do Camiño de Santiago desde a perspectiva galega e a través de diferentes historias, como pode ser a do Wagner, como pode ser a do peregrino escondido que está na praza da Quintana de Compostela, con a súa historia que ten detrás, a da cidade de Duyun, aquí en Fisterra tamén, a Costa da Morte, como sempre, excepto o disco Ribeira Sacra, que é un disco moi conceptual, vai a ter moita presencia na nosa música. E é moi importante que todas estas historias, que son certamente até o de agora descoñecidas, pois teñan tamén o seu valor. Nós facemos unha media de uns 60-70 concertos anuais e viaxamos por todo o mundo e eu creo que dar a coñecer este tipo de historias, este tipo de lendas, este tipo de tradicións, que, por certo, en outros lugares do mundo están moi ben valoradas e recuperadas, promocionadas, postas no lugar que lle corresponde, como da Vesta de Chilludán, como se chama. Eu non coñecía isto, pero hai moitas outras lendas destas características que no mundo teñen un valor importante. Eu sempre me preguntei, se chegan a ter o que temos nós, que vamos, sería alucinante. O que pasa é que nós non somos capaces de ver o que temos, ni somos capaces de darle valor. Por eso esta iniciativa pareceme fundamental e importantísima e creo que vai ter un impacto importante nos vindeiros tempos, non somente para Dumbría, sino, como comentaban eles, para toda a comarca. E a comarca, como os decía, estará moi presente neste novo traballo, igual que, como os decía, a lenda da cidade asolegada de Dullo, tamén moi ben sellada ao Camiño de Santiago, o cabaleiro caio das vieiras de onde saliu, a lenda das vieiras que representan un pouco a simboloxía do Camiño de Santiago, a Virxe da Barca, da Muxía, tamén moi ligada a esta tradición. Por suposto, o Códice Calistino, hai que estudialo. O Códice Calistino é o libro importante do Camiño de Santiago, e nos facemos unha versión do Pater Familias, que é o himno dos peregrinos. Cantaremos en francés, porque hai cancións tradicionais do Camiño de Santiago cantadas en francés, que falan da chegada a Compostela. Cantaremos en inglés e incluso en gaélico escocés. Non fai moito tempo, a miña pretensión era que desembarcaran en Muxía e Dentalí acabaran en Compostela. O que pasa que os asturianos se nos adiantaron e finalmente o tempo non os deixou. Dende Irlanda hubo unha expedición de 6 valentes, era un poeta, un músico, un arquitecto e un canteiro, me parece que era. Colleron un burrac irlandés, que é unha embarcación tradicional, unha embarcación de coiro tradicional, e fixeron o Camiño de Santiago dende Irlanda até quedaron no porto de Tazones. E os estudianos son moi listos e atrapáronos ali e finalmente completaron o camiño por terra, pero a idea era que desembarcaran en Muxía, que de Muxía fixeran o camiño tradicional a inversa, neste sentido, até Compostela, onde se lle oficiou unha misa en gaélico e irlandés. Pois a idea é tamén utilizar este camiño. Había dos celtas que tamén está aí, e asesorarnos de xente como Antón Pomo, por suposto, porque os conocimientos que ten el son importantísimos. José de la Riera, eu creo que tamén é unha persona moi importante, André Penagraña e moitos outros que nos poden axudar a facer un pouco que este traballo teña unha trascendencia importante. Non é un traballo pretencioso, porque vai a vir o ano xacobeo, moitísimo menos, porque este é un proxecto que xa leva moito tempo, igual que se nos dixo no seu momento, claro, agora como a Ribeira Sacra está de moda, facedes un disco da Ribeira Sacra, pero que cando nós empezamos a facer o disco da Ribeira Sacra, nin se sabía da Ribeira Sacra, en parte, como vos decía, os meus antergos proveñen desta comarca, que fixemos un traballo conceptual. Neste sentido, creemos que é necesario facer traballos destas características. Que eu saiba, dende Galicia sería o segundo, porque Milladoiro se fixera aquel traballo chamado Castelo Monesti, a Orquesta Sinfónica de Santiago. Este sería o segundo traballo conceptual dedicado ao Camiño de Santiago, ás peregrinacións, basicamente, máis que o Camiño de Santiago, ás peregrinacións e a estas historias que son moi interesantes e descoñecidas. En este senso, o territorio Wagner, e concretamente a historia de Mártiros e o Wagner, concretamente o Wagner, é o punto de partida deste traballo, e tamén vos adianto que terá neste novo CD de Lugar na Lubre, que verá a luz en abril do vindeiro ano 2020, terá dúas versións. Esta versión instrumental que vos escoitar agora, estruturada como vos dixen, é unha versión cantada que falará precisamente da historia de Mártiros, o seu encontro co Wagner, e ademais cantada por unha muller da comarca, por decirlo de algún xeito, que ten unha voz fantástica, que é Irma Macías, que non pude estar aquí, que me
pero que era caso, pois, que onde si estivo e vai entender perfectísimamente o sentido que lle ten que dar a este asunto. E nada, si queredes, nada máis que decir, si queredes, escoitamos esta música e moitísimas grazas pola atención.
Ben, emocionante, bueno, non sei a vos, a min a pel de galiña. E con todo isto, sacamos sonoramente ao Wagner da oscuridade, pero ahora había que poñerlle luz. E claro, con unha responsabilidade enorme, que é coller todos estes conceptos, coller todos estes produtos, coller todos estes mimbres e facer un audiovisual que resuma toda esta historia e que vala para contarlle ao mundo. Xa sabedes que non é demasiado tempo, que o mundo pasa demasiado rápido, e se te pasas no tempo xa pasan de ti nas redes sociais e todo isto. Por tanto, unha responsabilidade moi grande a que tivo Galo Publicidade, que aínda ten cara de susto, me dicen, a ver se realmente justo o meu traballo, porque a verdade é que tiña unha responsabilidade enorme. E agora paso con David García, que é o director de Galo Publicidade e o responsable de facer este audiovisual, este videoclip, se me permitides a expresión máis coñecedora así no mundo da música, que é o que vamos a ver inmediatamente logo da súa exposición. David, como afrontaches este traballo? Pois foi moi divertido. Sí? Sí, foi un dos traballos máis divertidos que tocoume facer. Además, estuvemos en todo momento moi ben asesorados para Tom Pombo. Bueno, ao pouco de iniciar o traballo, supemos que podemos contar con a música de Martina Lubre, eso, claro, casi se viste todo o proxecto en sí, non? Entonces, tamén contamos con a libertade creativa total por parte do Concello, que facilita moitísimas cousas, e ao final de todo, bueno, pues, saliu o traballo que ides ver aquí agora, porque é a vestimenta, non? Do proxecto en sí. Mellor que xulguedes vos mismos a ver que vos parece e que non vos lo venderon. Todo estaba a cambiar. O mundo que coñecéramos esvaecíase tan decontado que os nosos alicerces cambaleábanse para caer de súpeto perante unha nova realidade. Agora vivíamos nun planeta esférico. A caída de Constantinopla e a toma de Granada cambiarían o curso da historia. E o descubrimento dun novo continente traíanos novas esperanzas e riquezas. Pero as pegadas do pasado e os seus monstros non se resignaban a desaparecer. As forzas do mal en loita perpetua coa luz. Nos meus últimos anos, cando todo se desdebuxe, os feitos que vou relatar toman máis vivezas se cabe. Lembro que no tempo en que abandonei o meu mosteiro, a fin do mundo aínda estaba en Fisterra. Encomendeime ao noso Señor para que me asistise na longa peregrinaxe a Roma e a Santiago. Unha interminable viaxe por Europa na que coñecín a caridade da man de moitas almas devotas. Unha lenta travesía na que padecín moitos traballos e fatigas. Recibín a bendición de Santiago e púxenme en camiño cara a fin da terra. Non podo describir as maravillas que contemplaron os meus ollos, a beleza desas terras que, segundo contaban os nativos, agochaban algo escuro, un perigo que axexaba na espesura dos bosques de Umbría. Coa fe posta en Cristo adentreime no arboredo
confiando en non me topar coa besta que chamaban Wagner, pero estaba invadindo os seus dominios, onde as leis da natureza se torcían. Ainda non podo acreditar como puiden salvarme, cando compañías de 20 homes non podían pasar. Como conseguín sair daquele inferno e chegar ao meu destino. Pero no fondo da miña alma sei que a estirpe do Wagner continúa naqueles montes e que en calquera intre da historia, cando as tebras escurezan de novo a mente dos homes, volverá a facer acto de presenza. Ben, espero que fora do vosso agrado e, bueno, abrimos agora, por tanto, o turno de intervencións desta mesa redonda, por si alguén de vos quere matizar, preguntar algo, interesarse por algún dos diferentes puntos de vista deste proxecto. E, bueno, a miña primeira pregunta, mentre os ides pensando, para Cándido Pazos, fálanos un pouco desta criatura, deste novo fillo teu como escultura. Bueno, esta maqueta é a primeira das que estou facendo para que despois podamos escoller a que máis lle guste o señor alcalde, que é o que paga. Entón, fixen esta primeira que ten a parte de arriba do corpo moi parecida o que sería un lobo cabreado, e a parte de abaixo semellase máis a unhas pernas non de lobo, senón de un home. Esta está feita en sílice con un molde, e ahora estou preparando unha xa en bronce, co seu molde de bronce, e aí ao final, pois, o señor alcalde decidirá cal das todas nos ponemos en marcha. A idea é que esta escultura poda medir sobre 3,50 metros, o que é o corpo. Hai que sumarlle logo a pedra onde vai colocada, porque a intención é que sexa unha escultura antivandálica, porque o bronce está a moi bo precio no mercado e corremos o riesgo. Xa me ten convencido, pero que non que este é frágil. Para que se quede sacar unha foto. A pedra onde está soportada é unha pedra semipreciosa de serpentina con jade. Entonces, a intención miña, en principio, era facer unhas pedras dese tipo, pero o doutor Pombo xa me dixo que mellor quedaba con a pedra daqui da terra. E douche a razón. A escultura con esta base adquiriría unha altura de uns 5 metros aproximadamente. Está diseñada para que a visión perfecta sexa desde abaixo,
desde lonxe e que os rasgos da súa cara que irán, por suposto, ao levar ese tamaño máis definidos, pero a intención é que sexa con moita textura a escultura de bronce, que non me gusta a escultura que este moi lambida, o bronce demasiado liso, gustame rugoso, porque é máis potente, a musculación do Wagner é máis poderosa, e con esa altura é un monstro de verdad, e se mete medo hasta de día. Si, teñen alguna pregunta que facerme o encantado. E levantando as mans e eu pasando o micrófono a José de la Riera, que preguntar. Bueno, por cierto, teño que reconocer que eu vine aquí bastante escéptico, máis que nada porque, bueno, son moitos anos, tanto peleando por o camiño Fisterra Musea, vimos pasar por diante de nós moitos trens, nos levamos moitos anos falando do Wagner, pero despois de outros días eu saio de aquí absolutamente abraiado, absolutamente convencido deste proxecto. Dicía unha cosa moi interesante ao alcalde, dicía que ese non é un proxecto local, que debe ser un proxecto de territorio, pero eu digo, mas este é un proxecto galego, isto tiene que ser un proxecto galego, claro que sí. Estamos a decir continuamente que non somos capaces de tirar para arriba con o noso patrimonio inmaterial. Isto é un exemplo increíble, un traballo inteligentísimo, me parece cheo de inteligencia, de sentido común, unha cousa que é importante. Entón, ti sabes que non andamos nos peleando, eu propondría, sabes que tende facilmente vecelar o Camiño de Santiago, apoiar la fix o máximo posible este proxecto. E dende logo, que son dos promotores da Vía Mariana, xa incorporamos de cabeza, por suposto. O asumimos como un proxecto noso. Daros todos os parabéns no mundo. Iniciativas como esta en Galicia son importantísimas. Voto de menos aquí moita xente. Non sei que fai xente en Santiago non está aquí hoxe. Tienen que estar aquí. Tienen que estar apoiando. Hai que apoiar isto. Isto para nós é importantísimo. E proxectos de cabecera como estos é para usarse a vosos pés e daros as grazas muchísimas veces. Moitas grazas, de verdad. Alguén máis quere intervir? Sí. Hola, buenos días. Yo me llamo María y soy productora cultural e investigadora. Vivo hace 4 años en Corcubión y bueno, yo felicito desde luego la iniciativa porque coincido en que todo lo que es nuestro patrimonio material e inmaterial desde luego está abandonado. Cualquier cosa que se haga por ponerlo en valor me parece que es como, además es la responsabilidad de cada ciudadano y de las instituciones, pero me surgen dudas, ¿no? de lo que veo. Me parece, muchas gracias por toda la contextualización y bueno, pues por todos los trabajos que acompañan, ¿no? a definir o a rescatar bueno, lo que pudiera ser la figura de Wagner, que tiene esta especie de complejidad de que la referencia es mínima, ¿no? Y entonces hay que construir todo lo que es ese territorio Wagner. A mí no me queda muy claro lo que es, cómo imaginar territorio Wagner. No sé si los que estáis trabajando en ello lo tenéis más claro. Cuando pienso en territorio, o sea, el vídeo que he visto, por ejemplo, claro, alude de una manera, creo, bastante literal a lo que es esa cosa que se sabe ¿no? de este peregrino bueno, pues que encontró al lobo, al supuesto lobo, ¿no? Pero yo creo que sería interesante ser capaz de abrir mucho más el territorio Wagner, ¿no? O sea, como que en lugar de fijarlo en o sea, que el punto de partida sea ese, pero que podamos abrir mucho más la imaginación de todo lo que cabe en el territorio Wagner. Porque yo, por ejemplo, eso pienso, bueno, es un territorio cerrado, es un territorio abierto, sé que sucedió aquello en ese lugar, pero después ahí caben un montón de cosas, ¿no? La labor de también congeniar, ¿no? y hibridarlos, ¿no?
Entonces me gustaba cuando comentabas el tema de que en algún colegio se llevó la figura de Wagner, ¿no? Esta cuestión un poco como de pensarla nuestra, pero de verdad, ¿no? Porque realmente podemos llegar a pensarla, porque alguien nos cuenta que existió y nos invita a ponernos a pensar sobre ella, ¿no? Pero no solo como una especie de envoltorio que le damos al turista, ¿no? Entonces, bueno, estas son como reflexiones que me han ido apareciendo según veía un poco toda bueno, pues el planteo, ¿no? del proyecto que desde luego agradezco mucho que esté teniendo lugar. Y bueno, pues apuntes por si sirven de algo. Gracias. Contestar el segundo vos antes de pasar de... Sí. María, como conveciña de Corcubión, agradezoche a túa crítica constructiva e tamén as cousas que se eches boas. Hai un peregrino que pasou por aquí que algúns o queren utilizar para justificar unha suposta ruta costeira, porque fixo toda a costa da morte no século XVI, que se chama Fontana, peregrino italiano, curioso, que andaba por aí dando voltas. E el no seu libro, no comezo, di unha frase, e di: qui camina, reconta, qui non camina, ascolta. Ou seja, o que camiña, o que anda polo mundo, conta as súas experiencias, e o que non se move, o que está quedo, o seu papel é escoitar os que camiñan e contan. Entón, creo que nós estamos tentando camiñar. Camiñar é importante, e cando un camiña, chega a encrucilladas, a bifurcacións, e ten que tomar decisións. Pero, dende logo, nada máis lonxe da nosa intención que convertir isto nun parque temático, porque se lees calquera das moitas cousas que levo publicadas sobre o Camiño de Santiago, que estou continuamente escribindo unha media de 4 artigos ao mes, é o que máis critico de todo o proceso que está afectando ese día os Camiños de Santiago. Por iso eu lle dixen ao alcalde, e isto o lembra perfectamente, imos facer un proxecto, pero hai que partir dunha base seria, documentalo, traer os maiores expertos que falaron sobre o Wagner, sobre a viaxe de Mártiros a nivel da investigación, traer, se é posible, a persoas que desenvolveron proxectos similares noutros lugares para ver cales foron os seus efectos, os erros que puderon cometer, os acertos, pero, dende logo, nada de precipitación, nada dimos correndo porque se achega o Ano Santo, o Xacobeo, imos meter aí un moneco para que nos coñeza todo o mundo. Nada deso. Creo que a proba é, para empezar este encontro, é unha mágoa que non puderas estar onte, porque onte aquí penso que quedou sobradamente documentado o Wagner, e logo houve que tomar decisións, claro. Cando un se atopa con numerosas hipóteses do que podería ser este monstro, houve que tomar unha decisión. Onte falamos moito de por que escollimos o lobisome, precisamente porque, máis aló do que poida decir Mártiros, o lobisome entronca perfectamente coa idiosincrasia do que Galicia é unha das nosas tradicións. Tamén comentamos onte, e falara con José, hai pouco desto, con José Antonio de la Riera, que acaba de falar agora, que os galegos, bueno, que non eres de aquí, sabes, porque os de fora o vedes claramente, os de aquí ás veces non o vemos, porque estamos dentro da burbulla, non nos enteramos ou non nos queremos enterar. Pero sempre fomos un pouco temerosos a hora de falar das nosas lendas e das nosas tradicións, sobre todo daquelas que teñen que ver co mundo sobrenatural, dos espíritos. Poñíamos onte un exemplo, que despois de tanto tempo, unha lenda tan forte como temos aquí da Santa Compaña, bueno, pois ninguén fixo nunca a tentativa de ningún tipo de promoción. Sí, está por aí, pero é unha cousa nosa, isto non se lle conta aos demais, por total, non a creer, para consumo interno. Pero estamos perdendo o medo, non sei se a vergonza tamén. Onte comentábamos que xa hai 2 esculturas instaladas da Santa Compaña en Galicia, unha en Rianxo, no Paseo Marítimo, lugar totalmente inaxeitado para isto, outra nun bosque no interior de Galicia, en Merza, que creo que ainda está en proceso de instalación, en Vila de Cruces, bueno, na zona que ainda quedan carballeiras e bosques antigos, caducifolios. Tamén,
bueno, que tamén Cándido Pazos, que non me perdona se non o digo, tamén hai unha estatua no Parlamento Europeo que fixo el, que deseñou el. Entón, quen di a Santa Compaña, outras moitas tradicións propias das nosas lendas, da nosa mitoloxía, pouco explotadas, sempre hai un risco, evidentemente, e ademais ti fuches xestora cultural, e o sabes perfectamente, cando tomas unha decisión ou pos en valor algo que está perdido partindo da historia, sobre todo cando te metes no mundo das lendas, da mitoloxía, sempre hai un risco de que alguén poida dicir, bueno, isto é para o... É que hoxe en día o turismo está mal visto. O turismo, que era un proceso sano, cando empezou a finais do século XVIII, cando os aristócratas empezan a viaxar, a facer os tours, para educar a xente nova das súas familias e os maiores tamén, e se fan os grandes tours europeos, e xa se populariza máis a finais do século XIX, empeza a vir a burguesía, a moverse polo mundo, o turismo está moi ben visto. Por suposto, para os que o practicaban, pero tamén para os que obtiñan beneficios do turismo. Pero estamos nun momento da historia en que o turismo está mal visto pola masificación, pola mercantilización, pola banalización, comentábase onte que un chega ás grandes cidades turísticas do mundo, xentrificación, turismofobia, Barcelona, Venecia, tantísimos lugares, estropicio do turismo de masa, bueno, poderíamos citar moitísimas causas e efectos. Por fortuna, somos un territorio aínda que non estamos invadidos de turistas, e a nosa prolongación, pois, se calcula que ao redor de 60.000 peregrinos veñen ao ano por aquí, dos cales a maioría son peregrinos de longo percorrido, ou xente que se fixo o Camiño de Santiago noutra ocasión e agora repite para facer esta parte que non puide facer noutro lugar, casi todos estranxeiros, casi todos documentados, saben máis que os propios de aquí, do que veñen ver, de Fisterra, de Muxía, das súas tradicións. Que empecemos por Dumbría, pois non deixa de ser extraño, cando temos Fisterra e Muxía, que son dous diamantes en bruto, coas súas tradicións. Pero que chega a Muxía hoxe en día? O Santuario da Barca, as pedras da lenda, e non hai absolutamente nada que explique a ninguén o que hai ali. Que teñen edificios de abondo, pero se gastaron os cartos noutras cousas, ou pretenderon competir con Camariñas montando ali un museo dos naufraxios, cando teñen a lenda da Bicha da Barca, que ven unha lenda que ven da antigüidade, posiblemente incluso do neolítico. Bueno, Fisterra, bueno, eso xa non ten nome, o de Fisterra non ten nome porque eso xa non é un diamante en bruto, eso é un filón de ouro que podería dar tantísimo de sí, unha boa xestión cultural, inexplicable que non se faga nada, simplemente turismo, diñeiro, rápido, todo, restaurantes, e pouco máis. E o faro, o promontorio, todo sin organizar, a visita, caótico, todo no verán, cando hai moita xente, e ninguén se entera de nada. O peor de todo é que se chega aquí, a xente non se entera de nada, a non ser que pescude en internet, normalmente en lugares moi especializados. Entón, como dicía ao principio, para non estenderme máis, dende logo que se pode mellorar o proxecto. Estamos empezando, todas as ideas son benvidas, non está todo modulado 100%. O territorio Wagner non está definido territorialmente. Empeza o Concello de Umbría e, lóxicamente, como dixo antes Cándido, que o que está detrás de pagando o proxecto, e, lóxicamente, ten que empezar por aquí. O territorio Wagner, a idea é un territorio de interior, non da costa. Porque a costa está dabondo promocionada, pensamos, ou bastante promocionada. O interior de Galicia precisa moita máis promoción. E aquí o interior empeza enseguida. Sabedes que as tradicións, a cultura e todo, a 3 km da costa xa estamos no interior. Cultura agraria tradicional ou gandeira é outro mundo. E este mundo non se beneficia tanto da chegada de visitantes como a costa. Entón, crear un proxecto que non para os de fora solo, sino para o consumo interno. Porque, por fortuna, os galegos cada vez están viaxando máis polo interior do seu país, en tempada baixa, ademais. E queremos que os primeiros coñecedores deste proxecto sean os propios cidadáns da comarca, evidentemente, que haberá que facer un esforzo divulgativo nos colexios ou con xornadas de todo tipo. En segundo lugar, os galegos, porque a súa historia é a nosa historia, e despois, para todos os demais.
dende logo, como te dicía, calquera idea para mellorar o proxecto é benvida, porque non é un proxecto pechado, ni moito menos. E creo que o Concello de Dumbría é moi xeneroso, porque está disposto a abrir o territorio Bander a outros concellos. Non é unha cousa exclusiva, eu me quedo con todo o beneficio para nós, para as 7 parroquias, non. É un proxecto aberto a todos e o territorio Bander, lógicamente, como os lobos se movían e se moven de aquí para lo, e os lobisomes tamén, supoño, pois o territorio Bander ten que ser máis amplo, evidentemente. Con toda esa paixón falamos de todas estas cousas, non? E fai un momentiño José de la Riera apuntaba onde estaba Santiago. E sí que é certo que na Costa da Morte cada vez é máis de poboamento, pero se mirades un pouco o vosso carón, na Costa da Morte somos moitos máis, Onde están? Sabela, periodista da Televisión de Galicia, é veciña de Corcubión, é empresaria de turismo. Hola, non sabía que había que presentarse, eu non son xornalista, son veciña de aquí. Bueno, a mí gústame, de primeiras gústame. Hai un mes e medio, hai algo máis, porque isto xa leva tempo nas redes e tal, o Concello de Dumbría, eu vin isto e dixo, ostras, eu que son de Corcubión, que xa teño unha idade, non moita, pero bueno, aparente menos, pero xa teño. A cuestión é que nunca oíra falar disto, e nunca tampouco atopara algo que sobre o camiño, sobre a Costa da Morte, me chamara tanto a atención ou dixera eu, ostras, pois estou en Dumbría, vou intentar ir. E mandei ese correo a máis xente, a María, a máis xente, a máis amigos. Dixe, pero que é isto do Guarne? Que está pasando aquí? Que non sabíamos. Entón, unha pregunta políticamente incorrecta. Canto custa todo isto? Porque hai unha promoción aquí que é unha pasada. Porque hai moitas veces que un ten unha idea, ou concellos teñen ideas, pero non chegan ao punto de Dumbría. É certo, estades falando de cartos. Sempre desde os outros concellos miramos a Dumbría con un pouco de envexa. Porque aquí hai moito carto, pero tamén hai moita ilusión. Claro, como fan desde o Concello de Dumbría para ter sempre a combinación perfecta de ilusión, gañas, ideas e cartos? Porque se non hai cartos non hai lobisome, non hai vídeos, non hai unha pasada, unha banda sonora que está creada únicamente para isto, non hai este vídeo. Vale, onde saen os cartos do Xacobeo, evidentemente, pero a pregunta é, onde está, canto custa todo isto e, sobre todo, hai opcións de mantelo no tempo? Hai unha posibilidade real de mantelo? Porque a xente aquí, o que dicía María, non sabemos desta historia, non coñecemos, pode vir xente chamada por esta como vimos nós, pero penso que todos aquí estábamos, que é isto, que pasa, como é, eu non pude mirar onde estaba, entón perdíme realmente o que era, saber se hoxe sabemos, tal, hai aquí espíritus polo monte, que está pasando. Entón temos esa idea de que pode vir xente con esta mesma intención que nós, a coñecer que hai, e cando chega aquí o mellor di, ostras, pero os veciños non sabían nada desto, coño, entón xa non hai nada, quedou morto, como dicías ti, moitos proxectos da Costa da Morte acaban en nada. Hai posibilidade de que se manteña cando non estean todos eses cartos detrás do Xacobeo e todo isto. Grazas. E parabéns pola iniciativa. Non facía falta decir que era periodista. Moi bueno. Ya que me está diciendo, para meter a bate, mellor non facelo. No, mira, é verdade. Canto costa? Mira, canto costa? Sí, moito, pero un esforzo terrible de traballo. Nun equipo de xente que, a suerte que teño, sempre, que son capaz de rodearme dos mellores. En este caso tamén. No Concello igual. A invexa de ser o Concello máis rico. Eu digo, che, despois de Corcubión somos os máis pobres. Non lo vas a creer. Pero que collo o boletín oficial da provincia e miro os presupuestos dos concellos e miras cal é o concello que máis diñeiro ten a comarca, cal é o concello que menos diñeiro. Menos... Non, a administración do concello. 3 millóns e pico, 4 millóns de euros, e miras os demais. O último de todos é Corcubión. Moi poucos habitantes, pero depois é Dumbría. Que seamos capaces de que o pouco que podemos ter lle sacamos a máxima rentabilidade, ese é o tema. Por qué? Porque teño un equipo de xente que funciona moito. Aquí está dicindo que vai a cobrar, pero que a mellor cobra pouco, e a mellor non cobra, pero vai facer o traballo. Igual vai facer o traballo. A ver,
Mira, en ese momento empezábamos un proxecto en sí, e tamén vou a contestar o que decía ela, non? É dicir, é un proxecto, díxeno onte, díxeno vos, e volvo a repetir. O territorio Wagner é desde Santiago a Ambres Negreira, Tacomba, Mazaricos, Dumbría, Cee, Corcobión, Fisterra, Mosía. Ese é o territorio Wagner. Outro asunto é que os que participan nese territorio estean aquí ou non estean aquí. Dá a casualidade que todas as cousas que houve que sacar a nivel comarcal casi tuveron que salir de Dumbría sempre que a idea de comarca. E poño un exemplo dunha infraestructura que dicían como cando eu propoño facer unha traída de aguas comarcal, de levar a agua do embalse do Ézaro hasta Fisterra. O que dicían os políticos daquela época era que vai vir a agua con gas ou sin gas. Ja, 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 se ríen. Ao final, que non nos falte esa infraestructura. Pero tuvo que ser un iluminado de Dumbría para poder decir que a mí non me facía falta no Ézaro, agua. Pero había un problema, iba a haber un problema, e así foi que gracias a estar a 2 anos vista, despois daquela obra, houve que enganchar porque había unha sequía. Os turistas se estaban queixando, ¿vale? En Corcubión e en Fisterra. Entón, ese é un exemplo. O que estamos facendo en sí é un proxecto dinámico. Non é para Dumbría. É un proxecto de territorio. É un proxecto que, como surge, e porque quero tirarlo para diante, para fixar o camiño Xacobeo, para fixar a traza do camiño Xacobeo. É fundamental. É dicir, non podemos estar en estes momentos os que viven do camiño intentando mover os marcos como os nosos vellos anteriores, os que facían muros para dividir as fincas no noso territorio. É dicir, e en estes momentos hai que fixar o camiño. Pois un dos elementos que eu penso que é fundamental é o Wagner. O Wagner vai fixar o camiño realmente. Porque se a administración non está fixando, temos que fixar nós. E o que temos que deixar que haya peleas entre os que realmente están vivindo e a administración. Temos que ser suaves, tranquilos e ser capaces de dar solucións aos problemas que se están generando en este momento. Que sea un proxecto turista, non, é un proxecto para o que ven a facer o camiño. Ese é o seu proxecto. Son os que relevan as vivencias, son os que nos viñeron trasladando. E dicen antes, non hai camiños xacobeiros se non hai peregrinos. Camiños xacobeiros se non hai peregrinos. Os peregrinos son fundamentais. Temos que facer por todo posible que esos peregrinos sigan vindo e que sigan vindo a Fisterra, a Mosía, pero principalmente a Fisterra. Non poderá acabar un mito o interés de vir a Fisterra, pois tivemos que seguir tendo esos mitos, pero ao mesmo tempo alentar a aqueles outros e ser capaces de darlle vida. O Wagner podemos dar vida e nos pode valer? Perfecto. Digo máis, o camiño sin peregrinos non hai camiño, pero tamén sin infraestructuras. E en ese momento se están construindo unha serie de albergues que hai que tamén respetarlos. Fundamental. E iso é que non se están dando cuenta. Dumbría, por suerte, creo que somos o único concello de todo camiño, de todos os camiños, en donde hai 2 albergues públicos. Excepto Santiago, supoño, pero no resto, 2 albergues públicas. O Concello de Dumbría apostou por ter 2 albergues públicos, porque veía que era fundamental para Dumbría e para a comarca o camiño de Santiago, a Fisterra. Dumbría ten un centro de información ao peregrino en hospital, en ese sitio donde foi o primeiro albergue de peregrinos que houve neste camiño. Tamén apostamos. É por ter dinheiro? Non. Porque pensamos que un poucos recursos que nos están dando os tenemos que utilizar para sacarlle máxima rentabilidade para os nosos vecinos e para a comarca. Podríamos facer máis campos de fútbol, pero eu quero facer un centro de información ao peregrino. Podría facer, pois, non sei, unha plaza, pois prefiero que haya aquí, e podría facer unha plaza maior,
do que hai agora, máis aparcamiento para as instalacións deportivas, pois eu, do Concello de Umbría, lle demos este terreno o Xacobeo, porque a Mancio Ortega fixen este albergue, que además, para mí, dicen que é o mellor albergue que se está encontrando no camiño actualmente. Entonces, non é o económico. Aquí moitas veces hai as ganas de facer a cousa. É verdade que un proxecto non vai para adiante se os do territorio non creen. O primeiro que temos que facer é que a xente do territorio crea en él, o vexa e o mame e fale del. Eso é o que temos que facer primeiro, senón é imposible. E aí estamos, xornadas, premios, todo ese elenco de actividades que Antón está poñendo en este proxecto, pero que por aí é por onde temos que ir. Aí temos que estar cos nenos, temos que revivir toda esta leyenda, pero para eso temos que facer un traballo. Non vai ser solamente, dicía, non é unha estatua o Barner. O Barner é un proxecto cultural. E se non o vemos a xente que estamos na administración, malo. E de verdade, gracias. Non é que tuveran que estar aquí os da Xunta. Os que tiñan que estar aquí son os da comarca. Donde están? Donde están? Non pode ser que veño do Concello de Ames e do Concello de Vimiance e os demais donde están? Es que non sabemos realmente si é o que estamos facendo. E a nivel empresarial o mismo. Non é levantarse por la mañana, abrir a caixa, picar e diñeiro. Pero para que haya diñeiro hai que facer outras cousas. Fundamental. E creo que outro dos temas importantes do proxecto é que temos que facer unha preparación e vai paralelo os profesionales respecto a todo este tema. Por eso, decía Antón, queremos facer o premio Wagner, das boas condutas, das boas profesionalidades, e vai un pouco dirixido aos profesionales que están vivindo o camiño. Non é unha cosa que surge así, non. O premio vai dirixido, vamos a intentar que haya premio para aqueles profesionales que realmente vivan. E non tienen que ser solamente hosteleros, poden ser outro tipo de profesionales, poden ser mismo persoas que están dando información do camiño, poden ser persoas estudiosas do camiño. Eu creo que aí é onde temos que dar. Mira se hai campo, mira se hai cousas para facer. O diñeiro, queremos conseguir chorando. Antes tiña a Carlos Oriete, que teño aí o meu amigo Carlos Oriete, que é o director de Ferroeléctrica, era o que iba a chorar sempre. E podo decirlo, ¿no? Que antes estaban falando a nivel deporte, é dicir, ahora todo o mundo quere un turismo deportivo. E además se está sumando a Xunta. En estos momentos, te queda a casualidad que en Umbría o le vamos facendo anos. E gracias tamén a Carlos. Es decir, a primeira volta ciclista de España, que todo o mundo nos decía locos, e decía, bueno, hombre, que Umbría eran mitos castos, esa idea, non? Mitos castos, tal. Verdad, ao final, Ariete foi unha das persoas que soupo entender, decir, oye, Umbría non pudo nada, non tengo económicamente, pero Transatlántica, a través do seu director, se dou de cuenta a o que realmente iba a traer isto para Umbría e para a comarca, e ao final non fui solamente para a comarca, sino que fui máis aló da comarca, non? Porque a todo o mundo ten unha vivencia a etapa do 2012. Mire que veñeron máis etapas a Galicia, pero a 2012 subiu a Ézaro, eso é impresionante. E, claro, algún vai me reñir, e onda dicir algo máis, tranquilos, que por ano que ven hai outra etapa, pero ahora está todo o mundo deseando ter unha etapa da Volta Ciclista de España, e que ahora se enfadan porque queren ter unha etapa da Volta Ciclista de España porque non lle dan. Pero é que non hai etapa para todo o mundo, pero sabrá a organización, é a que ten que decidir, e bueno, e outros supemos no seu día chegar e para poñer en valor
un punto que foi emblemático para a Costa da Morte, mas para o ciclismo a nivel mundial, que foi o millador de Ézaro. Punto. E se vos dades de cuenta que a partir de 2012 todas as etapas da Vuelta Ciclista a España, a maior parte delas, terminan en altos parecidos ao do Ézaro. Fijadevos. É dicir, é que estamos no quinto mundo. De verdad que temos que aprender de moitos. Pero que nós tamén podemos aportar, eu creo que o Barnes tamén vai ser unha aportación, de verdad. Acabo de dicir, isto está pagado por parte do Xacobeo. Punto. O siguiente, non sei como vão a pagar, pero vão a conseguir. Aquí, non, a ver. Eso digo sinceramente, como si non hai que cobrar. Creo tanto no proyecto que podo afirmar ahora que si isto non... Gracias por la pregunta. Mira, gracias por la pregunta que por lo menos acabamos de sacar algo. Está grabado, ¿eh? Graba eso, no se borra. Esto non estaba con chavalo, decirlo, esto non estaba falando entre chavalo. ¿Sabedes como conseguimos esto? ¿Ves cómo conseguimos los dinero? Hai unha cousiña que esquecimos antes. Ás veces as cousas, cando hai entusiasmo e paixón, costan menos do que parece, porque este audiovisual, se ti o avalías e consideras as taxas habituais que cobra unha empresa por facelo, quero darlle as grazas aquí públicamente a unha persoa, a Mártir, o noso actor. Non é un actor profesional. Marcelino Lobato de Logroño, que moitos coñecedes do Camiño de Santiago, non cobrou nada. Un actor profesional, canto costaría, David? Non cobrou nada. Isto é un exemplo solo, pero hai máis exemplos deste tipo neste proxecto. Mira, eu vou dar outro exemplo. Aí teño que decir que Mosquera, que foi campeón de España na Vuelta de ciclismo, ¿no? A Vuelta Ciclista a España. Así que un gran amigo, un gran profesional. Gracias a él tenemos su gran foto. Empezamos sin cobrar nada. As amistades, ¿no? Fixo, moitas veces cando se pensa de que se organizan actos de diferentes instancias, pode parecer de que non se invita persoalmente a todas as institucións, nomes e apelidos de toda a Costa da Morte desde Santiago para baixo. Están todos invitados, eso ainda non o dixemos, pero todos invitados. Evidentemente por alusiones, y tengo que decir que he tenido que jubilarme para que se me aludiera en positivo. O sea, imaginaros a lo que yo creo que voy a aportar algo a lo que preguntaba Sabina, y además con hechos. Yo conocí a este señor, no me acuerdo, éramos dos niños, hace 40 y muchos años, y lo conseguí peleándonos, pero peleándonos con la Guardia Civil por el medio. Así de claro, con la expropiación del embalse de Santa Usina. Lo dejo ahí, porque si no... Claro, lo que él no sabía es que mi padre en aquella época era editor general de la Guardia Civil, entonces tenía mucha ventaja. La verdad es que tenía... Y yo amenazando que la Guardia Civil... Y él amenazando, pero bueno. ¿Qué hay que decir? Él no lo va a decir, pero ¿cuál es la diferencia? Yo en mi actividad profesional desarrollaba la actividad y la empresa estaba ubicada en dos concellos. Sí es verdad que además, en cierto modo, fue el que a lo largo de nuestras múltiples conversaciones y charlas me empezó a introducir una cosa que tengo que reconocer que yo no tenía claro, que era lo que pomposamente se llama ahora la responsabilidad social corporativa. El integrarte en el entorno, en una palabra. Él me decía, joder, si tú tienes fama de ogro y en el trato no eres tan malo. Eso es como me convencía, fíjate el nivel de nuestra relación. Y es verdad, con instalaciones en dos concellos, y esto me va a ganar, voy a ahorrar grandes amigos, contribuyendo los dos concellos exactamente igual, una vez convencido de que en una empresa del siglo XX o XXI no podía estar al margen de una relación con el entorno, resultados de uno, resultados de otro.
¿Qué quiero decir? Que aquí hay una persona con inteligencia suficiente, pero eso hay mucho, con implicación, y con una cosa que sí no existe en ningún lado, Tablas de Corcubión, desde lo que quieran, con un equipo extraordinario, un equipo que dedica 24 horas al día a su ayuntamiento. Una persona inteligente que ha sabido rodearse de gente que le puede ayudar y un equipo dedicado al 100% al concello, pues da estos resultados. El dinero costará lo que cueste, yo sé lo que costaban las cosas, desde luego, pero es capaz, en esa filosofía y con ese entorno, de conseguirlo. Y el problema no es conseguirlo, no es convencer a la gente de lo que cuesta y que lo aporte. ¿Cuánto retorno tiene lo que ha hecho? Y hoy en día, Dumbría, que es un concello que no tiene ni capital, resulta que la referencia en Galicia hay muchos más sitios, en la Vuelta Ciclista, se puede hablar de todo. Esa es la realidad. Las personas, el interés, las ganas de implicarse fuera de localismos, fuera de partidismos, en lo que es la responsabilidad que debe tener cada uno cuando se dedica a una cosa. A él le ha tocado el municipalismo y la alcaldía de su concello, y ahí está, siendo referencia, porque tiene entrega, tiene dedicación, tiene entusiasmo y tiene equipo. Yo creo que con eso conseguirá lo que quiera y esto acabará siendo un éxito. Gracias. máis queres facer algunha que vai ser das últimas intervencións, porque claro, xa é 1:05, vamos 5 minutos por riba do horario, alguén quere... Sí. Nada, desde aquí. Cal vai ser o emplazamento exacto da... Que contexto? Bueno, hoxe pola tarde vanse dar pistas, ese roteiro que non sei se ao final se vai poder facer ou non polo tempo, pero vai ser percorrer Dumbría non por casualidade, senón se visitarán algúns puntos emblemáticos. Queredes desvelar isto? Non o queredes desvelar? Hai varios sitios. Hai unha indecisión moi grande, non? Hai pros, entras aquí Antón, é mellor que o diga porque Antón fixo un estudio con fotografías, con todo, dicindo cales eran as ventaxas nun lado, cales eran as ventaxas no outro, que ao final é unha decisión complicada, de verdade. É dicir, moi complicada. Bueno, a min toca o marrón de explicar. Sí, fixemos dende a entrada no territorio de Dumbría a saída dos dous camiños, buscar un lugar que lóxicamente tiña que estar próximo á confluencia para que tanto os peregrinos que van a Fisterra como a Muxía pois poidan ver a estatua e pasar xunto a ela. Pretendíase tamén fuxir do ámbito máis urbanizado, máis eucaliptizado, máis degradado. Temos aí unha factoría, un hospital, que tampouco é un ambiente, bueno, se pode facer literatura entre a fábrica e o Wagner, un monstro do pasado e un monstro actual, é pesada, pero digamos que cando menos estéticamente non é moi... Non foi o que públicamente chamou aquí a nos portas do Estado. E eso que non lo conoce por dentro. Pois xa me imagino, o Vulcano traballando ali. Entón había que buscar un lugar o máis natural posible, que houbera un camiño a poder ser tamén de terra, por esa zona, que tivera valores simbólicos e, sobre todo, que os peregrinos non viran a estatua desde lonxe procurando a sorpresa, o susto. Tamén o impacto da estatua inmediatamente cando un está casi prácticamente diante dela, de fronte a ela. Houbo 4 propostas de ubicación, algunhas tiñan graves problemas, habería que facer paisaxismo para aminorar impactos visuais, porque o problema é que o territorio hoxe en día está urbanizado, humanizado en todas partes. Hai tendidos eléctricos, hai visións de parques eólicos, que hai moitos no concello, bueno, moi complicado. Ao final, propusemos 4 emprazamentos, dos cales 2 non se aconsellaban moito, un porque estaba urbanizado, outro porque había tendido eléctrico de alta tensión, próximo, e outro porque habría que facer un grande esforzo de acondicionamento, porque a idea inicial era que tamén de algunha estrada se pudera ver a estatua para que os que veñen por esta estrada cara a Fisterra ou Muxía ou en sentido inverso cara a Santiago pois tamén se pararan. Ainda non está decidido, pero os que estamos no proxecto temos un candidato claro como lugar.
e o lugar anunciamos, non? E o lugar sería Marco do Couto. Marco do Couto reúne varias vantaxes obxectivas. En primeiro lugar, e a máis importante, é un entorno bastante natural, ainda que cruza unha pista, todo o demais, o camiño, tanto a entrada como a saída, é un camiño de terra. Hai un cruceiro antigo ali do século XVIII, un marco jurisdiccional antigo tamén, non se ven edificios por ninguna parte, exactamente, si, o mar como mojón. E o máis importante, hai un predio, un terreo municipal ali, grande, un prado, con árbores, algunhas árbores autóctonas, algunhas coníferas, entón se presta moitísimo unha intervención non só de colocar unha escultura nun lugar, sino de crear un camiño de acceso, unha senda, as pedras, podelas poñer pedras graníticas da zona, poder ser desgastadas como base, dá moitísimos xogos sin un grande gasto, porque o terreo municipal e os outros tres lugares tiñen o problema de que había ou que expropiar, ou que chegar a acordo con propietarios, etcétera, etcétera. Pensamos, ademais, que dende o punto de vista histórico, aí, e non, isto tamén, para ser algún xornalista, é importante que o digades, porque estaría ben que empezar a rular a noticia por aí. Aí, en Marco do Couto, e non actualmente onde está na rotonda arriba do hospital, é onde se bifurcaban os camiños históricos cada Fisterra Muxía. O camiño de arriba é un camiño posterior, secundario, e a estrada é unha estrada do 19, e ademais ten un problema engadido que cruza o camiño de peregrinos 3 veces a estrada, en zonas con curvas, en baixada, o cal é bastante perigoso. Eu creo que aí deberíase facer, cando se faga a delimitación oficial do camiño de Fisterra Muxía, en Marco do Couto deberíase marcar a bifurcación cara a Fisterra e cara a Muxía, moito máis segura, ademais atravesaría 2 aldeas ben preservadas, cara aquí directamente onde estamos agora, cara ao Conco, e non é máis longo, é prácticamente exactamente a mesma distancia que polo outro camiño actualmente balizado. Entón, esa é a aposta do grupo que estamos traballando, Marco do Couto, como único inconvinte que ten, pois que está nun lugar sen protección, nin vixiancia, porque non hai casas ao redor, pero bueno, hai técnicas hoxe en día para dotar a unha estatua, a unha instalación de medidas anti-vandalismo, incluso se pode poñer vixiancia por videograbación, etc. E ese é o lugar. Pregunta, sabela cando? Hombre, sería bueno que fuera con una suscripción popular, ¿no? Pero... Bueno, alguna cosa máis. Bueno, remato eu con, primeiro dándolle as gracias a todos os ponentes, de verdad. Gracias a eles que nos foron levando da man estes días por este territorio noso tan fermoso, por o Barne e por toda a mitología que trae consigo a nosa Galicia. De verdad, gracias. E bueno, solamente vou a dar un nombre, Aurora, porque é a única muller de todos os ponentes, de los demais, de verdad, de corazón. Tampouco cobraron. Por o de hora. Pero bueno, gracias, de verdad, ahora sin bromas. Y tamén gracias a todos os participantes que estuvieron aquí e a miña xente que está atrás día a día, os técnicos de cultura e de deportes que están aí a pé de cañón, como decía Carlos. E nada máis, esperando que sea un éxito, vamos a poñer aí as ganas que pusemos a todos os proxectos. Onde tamén o dicía, igual non volvo a repetir, algunas veces chego a noite a casa, séntome e digo, que coño meter, que me mandaría meter en isto, ¿no? Porque é verdad que se exixe facer moitos esforzos e o único que sale
é que sempre, por lograr sempre todo este éxito e que a xente que está contigo te anima, te tira para adiante e que vamos, e que intentaremos por todos os medios de que este proxecto tamén sea outra realidade, non? E o único negativo, o que xa falamos antes, de que non era que a xente da comarca non me esté creendo, pero bueno, é o que nos tocou a vivir sempre na nosa comarca. Todos os proxectos tuvemos que sacar así para adiante, alguén ten que empezar, e unha vez que se estén en marcha, pois se suman, pero ben pido xe, nada máis. Muchísimas gracias, e de verdade aquí non termino o banner, aquí é cando realmente empeza e comienza. Gracias. Ben, pechamos esta mesa redonda dándolle as gracias, como acaba de facer a David García, director de Galo Publicidade, autor desta xoia, este videoclip, a Vieto Romero, músico fundador do Ana Lubre e autor tamén, xunto con Ana Lubre, desta fermosísima canción que vai a acompañar o novo traballo do Camiño de Santiago. E os periodistas estamos de boa porque tivemos bastantes titulares, entre eles o título do novo disco de Ana Lubre, Vieiras e Vieiros, historias de peregrinos. Gracias tamén a Cándido Pazos, non vou indagar no gracias por regalarlas tanto, a mí non che vou a decir nada. Escultor e autor desta xoia que no Marco do Couto vai estar, si a final se decide, pero parece ser que están todos os boletos, e obviamente ao monstro, ao gran monstro que non mide 3 metros, pero si é o coordinador de todo este proxecto, que é Antón Pombo, que nos vai a facer vivir historias e historias de peregrinos e historias, curiosamente, falando un pouco e referando todo, fixade, neste plantel, todo o plantel de xente que participou, non hai expertos en turismo, hai expertos no Camiño de Santiago, hai expertos en divulgación cultural, hai escultores, hai músicos. Eso eu creo que é o que realmente está sementado e ben plantado. E, bueno, como nos comentaba antes Antón Pombo, vamos dar paso a xente da radio online que se chama Camiño de Santiago, que están aquí, que nos van a facer unha breve introducción, incluso van a aproveitar este momento para gravar recursos para esta radio. Por tanto, Ernesto, andas por aí? Sí, estamos por aquí. Estás por aí, perfecto. Bueno, un forte aplauso para esta xente.